Unha vez o cuestionario está disponible para o alumnado, é posible monitorizalo e revisar os resultados acadados. Para iso, accederemos á proba en cuestión e pulsaremos sobre Intentos. De forma alternativa, tamén podemos empregar a opción Resultados no bloque Administración. A continuación, amosarás a lista de estudantes que intentaron a proba, xunto con información de interese como as datas de inicio e fin, o tempo empregado, a cualificación final e o detalle pregunta a pregunta. As respostas amósanse con cores indicativas segundo sexan correctas, incorrectas ou parcialmente correctas. Na parte inferior amósanse estatísticas básicas sobre as cualificacións finais. A sección Estatísticas do bloque Administración amosa estatísticas máis detalladas e outra información de interese. Poden exportarse todas as cualificacións a un documento externo se se precisa realizar unha análise máis detallada. É posible revisar o intento completo dun estudante concreto pulsando sobre Revisar intento. De ser necesario, é posible modificar a puntuación otorgada a cada pregunta e engadir un comentario explicativo. Esta mesma función tamén está disponible para cada pregunta desde a vista completa do informe. É importante destacar que as cualificacións compútanse automáticamente, excepto para as preguntas de tipo ensaio, que deben ser avaliadas manualmente. Unha vez avaliadas, a cualificación total xerarase automáticamente. De forma alternativa, é posible cualificar todas as preguntas de tipo ensaio simultaneamente desde o bloque Administración, seleccionando a opción Cualificación manual. Con fin de obter máis detalles sobre a proba, disponse dunha serie de opcións para filtrar a información amosada. En primeiro lugar, podemos filtrar os estudantes en función de se realizaron a proba ou do seu progreso actual. No caso de que o número de estudantes ou intentos sexa elevado, é posible seleccionar un número de ítems que se amosan de forma simultánea e ocultar ou non o detalle da puntuación por pregunta. É importante recordar, como xa se comentou nos vídeos anteriores desta serie, que unha vez o alumnado comece a proba non será posible engadir ou retirar preguntas. Sen embargo, no caso de detectar incidencias cunha pregunta concreta, é posible editala no banco de preguntas. Se a modificación involucra cambios na cualificación ou se cambia a resposta correcta, será necesario volver a cualificar o cuestionario. Para iso, disponse do botón Volver a cualificar todo, que volverá a avaliar a proba automáticamente. Recoméndase facer antes un simulacro de recualificación completa para verificar que o proceso non vai a ocasionar incidencias. No caso de detectar incidencias durante a realización da proba que impidan a un estudante continuar o progreso da mesma, por exemplo, por un corte na rede, é posible eliminar os intentos previos realizados ata o momento para os estudantes seleccionados. Esta acción non se pode desfacer. É posible establecer excepcións para un ou máis estudantes desde a sección Excepcións de grupo e usuario, do bloque Administración. Deste xeito, poderán indicarse diferentes datas, tempo límite ou número de intentos usando o mesmo cuestionario. É necesario ter en conta que a actividade cuestionario non ofrece funcionalidades que permitan a realización dun exame non presencial con garantía ou seguridade sobre as condicións nas que se desenvolve por parte do alumnado, como pode ser a identidade de quen a realiza, o acceso a materiais de axuda ou evitar que o estudante se comunique con outras persoas. Sen embargo, si rexistra toda a actividade realizada, que se pode consultar revisando os intentos do alumnado ou desde a sección Rexistros do bloque Administración.